Ola, que tal? Moi boas tardes a todos e a todas os que nos estades seguindo a través do portal de GeCiencia e tamén a través da nosa canle de Facebook. Eu son Manuel Reis, son redactor do portal GeCiencia e estamos aquí hoxe 2 de marzo, pois prácticamente cando se vai a cumprir un ano do primeiro caso de coronavirus confirmado en Galicia, que foi o 4 de marzo de 2020, para facer de novo balance, como xa fixemos o pasado xoves co profesor Juan Gestal, e de novo pois estaremos cunha persoa que tamén leva este ano traballando moi a fondo nesta pandemia e tamén facendo un importante labor de divulgación desde o comezo. Neste caso, é unha científica galega, pero que está traballando pois nos Estados Unidos, onde xa leva bastantes anos. Ela é Sonia Villapol, que actualmente pois, traballa no Houston Methodist, no Instituto de Investigación, con base nesta cidade de Texas, unha das máis importantes dos Estados Unidos. E hoxe imos conversar con ela pois, sobre diversas perspectivas que rodean a toda esta pandemia, tamén moi centrados no traballo que está facendo, que é arredor pois, dun amplo abano de síntomas que produce a infección polo SARS-CoV-2. Saudamos xa a Sonia Villapoi, que está connosco desde Houston. Sonia, que tal? Moi bons días, moi bo mediodía aí, non? Bons días, Manuel. Moi ben. Sí, podes lle chamar. Aquí ahora mesmo é hora de comer, por lo tanto, tarde xa. Xa a partir das 12 xa lle chaman tarde. Sí, porque estamos falando, decíasme antes, 7 horas menos. Son agora mesmo as 12:30 en Houston, non? Sí, correcto. Moi ben. Bueno, presento vos a Sonia Villapol para quen non a coñeza. A verdade que pois está, como vos dicía, facendo un labor de divulgación moi importante nestes meses, pero por se non lestes ou non avistes moitos medios de comunicación nos que saiu neste tempo. Sonia Villapol é graduada en Bioloxía pola Universidade de Santiago de Compostela, despois pois ali especializouse tamén en Bioloxía Molecular e Biotecnoloxía. Despois fixo o seu doutoramento en Neurociencia na Universidade Autónoma de Barcelona. E a partir de aí empezou unha carreira que a levou, por exemplo, a sitios como o Centro Nacional da Investigación Científica na Universidade Pierre-Marie Curie, tamén no INSERM de París, un centro tamén de moito prestixio especializado na investigación sanitaria e médica. Despois, Sonia marchouse para os Estados Unidos traballando co National Institutes of Health ou tamén na Universidade of the Health Science de Bethesda, en Maryland. Agora mesmo está traballando, como vos decía, en Houston, no Instituto de Investigación Houston Methodist, despois de tamén pois, acumular entre medias outro traballo na Universidade de Georgetown. Sonia está especializada, como vos decía, en neurociencia, pero tamén, pois como veredes e como comentará durante esta conversa, está traballando tamén moi cerca sobre o problema que causa o coronavirus. Sonia, antes de nada, o que queríamos preguntarche, lógicamente, pois todo o mundo estará seguindo todos os problemas que se viviron nos Estados Unidos desta pandemia, como un dos países pois máis golpeados por toda esta crise. Como está a situación agora mesmo por aí? Pois, antes de empezar, Manuel, pois nada, decirvos que encantada de falar contigo e grazas por invitarme. E ben, estaba pensando, cando me comentaste de que era unha entrevista para un ano de pandemia, digo, xa pasou un ano, tremendo. Pero sí, estábamos a acordar que ben, cando empezamos a saber un poquinho máis desta enfermidade, non? E que escribí uns artigos que publicastesme no vosso portal e todo isto, estaba mirando un pouco, non? A comunicación que tivemos foi durante un mes de empezando o mes de marzo, 14 de marzo por aí, ata principios de abril, que foron semanas e días, non, moi intensos de información. Estaba pensando, non, todo ben que fixeste desde durante ese tempo, non? E todos os artigos que sacaste tan rápido, non? E acórdame ben que o día 30 de marzo que falar, non sei se falara contigo ou con alguén do teu equipo, pero bueno, foron destes chats rápidos de pasar información, estaban a seguir, non, titulares, non, de
por exemplo, se te lembras o 30 de marzo que saíra este titular en toda a prensa, ¿no? A ONS confirma que o virus non se transmite polo aire. É que nos comentáramos, bueno, mentre sigan confundindo a xente desta maneira, a curva nunca vai baixar, ¿no? E ainda seguimos con estas. É curioso, ¿no? que aprendemos moito durante este ano, pero que sabíamos moito xa, ¿no? No primeiro mes. É dicir, sabíamos o dos asintomáticos, que a xente non se... que non tiña síntomas que transmitía, sabía su da transmisión, moito máis se sabe agora, porque antes sospeitábase tamén das superficies, pero bueno, simplemente é un recordatorio que estaba lembrando, e fun a conta mirar os mensaxes que nos mandáramos, e é tremendo, non? Que toda a información que se fixou neste ano, pero a importancia da información ao primeiro foi fundamental para darlle tranquilidade á xente. Por lo tanto, noraboa e ben, encantada de falar con vos. E non sei xa que me preguntaxe, pois preguntaxesme na situación. No, bueno, xa, collendo un pouco antes tamén, Sonia, recordar que eu acórdome naquelas semanas, sobre todo críticas, ti que insistías realmente que era un pouco dentro de toda a sorpresa, non? Que había na comunidade científica e ti decías que a xente, por favor, se conciencie que isto é moi serio, que o que estamos vivindo en Estados Unidos e moitos máis sitios é moi serio, por favor, temos que informar, sí. Non? Foi o primeiro artigo, non, o da gripe. Isto non é como unha gripe, non? É que foi un pouco porque que a xente, o que se escoitaba nos medios, bah, non pasa nada, é unha gripe que se pasa. Eu entrara en pánico cando vira as imaxes do 8M, por exemplo, non? Digo, como os poden estar facendo isto? Porque non era só por estar nos exteriores, pero era porque vías a xente que abrazaba as abueliñas. A mí deu un ataque de pánico ver esas imaxes. Estamos falando do 8M o ano pasado. Pero sí, era difícil entender, pero creo que había bastante información, ¿no? E segue xa dende o informe de Wuhan, que saiu en xaneiro. Se leras eso, xa entendías todo. Pero sí, ben, desgraciadamente, as sospeitas de que algo, que eso iba a ser bastante grave, pues foron unha realidad, ¿no? Desafortunadamente, xela nos enganáramos, pero ben, foi así. Bueno, antes de continuar, lembro-vos que, como podedes ver pola parte de abaixo da pantalla, podedes deixarlle tanto a través de Facebook como a través de YouTube, donde está despois seguindo tamén a entrevista con Sonia, as preguntas que queirades formularlle, que pasaremos pois a pasarlle a cuestionarlle ao final da entrevista. Sonia, eso, volvendo un pouco ao que che quería preguntar, pues, como está a situación agora en Estados Unidos? Porque unha das cousas que falábamos estos días e que, de feito, pues, hoxe, en especial nos medios de comunicación, se está circulando bastante, hai unha preocupación sobre estas variantes, non? Creo que en California, e que xa tedes algún caso de feito detectado polo vosso hospital, unha variante que parece que está preocupando a xente, non? Sí, sí, o caso, bueno, xeneralizando, é moi difícil facer xeneralizacións neste país, porque que son como 50 países distintos, e cada estado ten as súas restriccións, as súas políticas e os seus temas, non? E a transmisión cambia de estado a estado, incluso do norte ao sur, hai moitos factores que cambian, non? Pero en xeral, se miras todo en xeral, pues, indudablemente dende estes días hai unha baixada dos casos. Chegase a 60.000, 50.000, creo que onte bateuse o récord de baixadas de números de casos en xeral no país dende o mes de outubro. Así que, polo tanto, estamos a 50.000 casos diarios, que isto dista moito dos 300.000 que había en dezembro, en xaneiro, non? Que foi, digamos, a hecatombe. Despois do Thanksgiving, a finais de novembro, e xa empatando con todas as festividades de Nadal, foron casos aumentando, foi moi dramático. E isto, as hospitalizacións e as mortes, estaban morrendo 3.000 persoas diarias, bueno, tremendo. E agora baixase, e como ben dixo, que pasa agora? Que cando baixa esa curva, porque hai menos casos, se segue baixando paulatinamente, son boas cousas, non? Boas razóns, pero fai uns días que está como unha chaira. Hai como unha meseta. Isto que significa? Que non baixou de abondo para relaxarse demais, e que pode que volva a subir, non? Que esteña así esta meseta estable, e que os casos non fluctúen moito, pero que volva a subir.
é o que dixo das variantes, e pode subir polas variantes, polo que se, por exemplo, esta de California, que din que, bueno, que é bastante transmisible, o mesmo grado que a de UK, que a de Inglaterra. E isto xa se detectou en California, que aumenta o 30% dos casos coa variante nova, non? É o mesmo que as outras variantes que hai. En Florida creo que sí, tamén, non? En Florida o 25% dos casos de aumento de tratarse da variante do virus do xenoma estándar ou da variante de Brasil ou de calquera de outras das variantes. Polo tanto, que significa? Que é exponencial. Entón, esta meseta que temos agora, pois pode que comente bastante nos próximos 10 días e pode que teñamos un repunte. E o mesmo pode estar pasando agora en Galicia, non? Que vin as curvas, non? Que baixou moitísimo, pero claro, ten que seguir baixando ata que os niveis de contagio sexan, bueno, que sexa bastante reducido, non, que non se estanque nesa meseta, porque ao parecer tamén está a variante de Inglaterra por aí, polo pouco que se secuenciou, tamén parece que aparece. E isto que significa que o que se esperaba que antes se subiran os casos, agora vai se multiplicar pois por 5 veces máis ou máis, non? Ou aumentar o 25% ou 30% ou ata o 50% coas novas variantes. Por lo tanto, a perspectiva é un pouco distinta ao que se sabe antes da curva de subidas e baixadas, porque hai a transmisibilidade das variantes que aumenta máis os casos. Por lo tanto, hai que ter moito cuidado nas medidas de restrición, de restrición como se afloxan. Se afloxas igual que fixeches antes, non vas ter a mesma resposta, vas ter aumentada polo tipo das variantes. Por lo tanto, penso que hai que ter moito cuidado, sabe, nas restriccións que hai. Antes de continuar tamén, Sonia, para poñer un pouco en situación a xente pois que non coñece tanto o teu labor que estás desenvolvendo agora pois sobre a investigación da COVID-19, explícanos un pouco para introducir en que proxectos estás agora mesmo involucrada, estás traballando. Pois chego no mesmo xa fai moitos meses no noso laboratorio, que estamos a mirar os cambios da microbiota intestinal no desenrolo da enfermidade, como o sistema inmune cambia, como as bacterias cambian a medida que, dependendo de moitos factores clínicos, a medida que se desenrola a enfermidade, sobre todo nos pacientes hospitalizados, que é os que temos aquí no meu hospital en Houston, pero tamén ao mesmo tempo temos en paralelo unha colaboración con outro hospital ainda máis grande, máis grande, que teñe máis mostras que nos en Argentina, estamos analizando, non? Eles teñen un tratamento de prebióticos que, en particular, usan os taninos, que son os componentes das plantas dos castiñeiros, que teñen moitos taninos, pero todas as plantas teñen. O que fan é un extrato de plantas que reduce a inflamación. Usouse para outras enfermidades, pero é unha hipótesis que teñen. A nos interesanos máis modificar a flora bacteriana por outros mecanismos e facer unha correlación con moitos factores de desenrolo da enfermidade, non? Como neurolóxicos, etc. E niso estamos, xa temos resultados preliminares, vamos presentálos agora no mes de maio nun congreso e esperemos que ao mesmo tempo podamos sacar unha publicación. Ben, é importante para pronóstico da severidade, pero tamén para aplicar tratamentos para que reduzan a inflamación durante o período de hospitalización. E vamos un pouco máis alá, queremos saber a longo período, a longo termo, prazo, pois como podemos aplicar estes tratamentos de reducción da modificación da microbiota para desenvolver mellores para non ter estes efectos a longo prazo, non, que son tan importantes. En relación a iso tamén fixamos unha meta-análise para analizar as secuelas e tipo de efectos que da COVID nos pacientes. Isto xa foi un pouco máis estudo de meta-análise que xa publicamos en preprint. E tamén semana pasada saiu publicado un traballo que tiñemos posto en preprint no mes de agosto, creo, de transmisión da transmisión do virus, porque cambian pequenos polimorfismos, que son pequenas mutacións no virus, que a medida que se transmite de persoa a persoa, muta.
cambia directamente, non? Son pequenas secuencias que son como fantasmas, non teñen moita repercusión a nivel de xerar novas variantes ou cousas así, pero que teñen un efecto, poden ter un efecto a medida que se transmite máis no canto aos medios de detección, non? Nas PCRs, non? Pois uh-huh. Poden cambiar, pode que unha PCR que nun futuro non se seguen así, que che dá negativo, pois pode ser positivo porque non se detectou ben por estes cambios. Este traballo publicámoslo fai pouquiño. E seguimos así, non? Este último traballo das secuencias da transmisión foi das mostras que recollemos aquí en Houston, comparado coas de Nova York, por exemplo. Establecemos colaboracións dese tipo porque temos un grupo de traballo dende fai un ano e estamos a traballar, colaborar e compartir material. Comentabas este traballo, Sonia, da meta-análise dos efectos a longo prazo que, bueno, viamos falando tamén estas últimas semanas, cando de feito tamén o publicamos en Geciencia, a repercusión que tuvo, non? Porque é algo que lle preocupa moito a xente, seguramente que nos estea escoitando, pois que o que pasara a COVID ou que coñeza alguén, é un aspecto que inquieta bastante pola duración destes síntomas, non? Sí, a min chamoume moito a atención varias cousas, pero sobre todo o que me chamou a atención é que non só os traballos que atopamos e que determinamos, non, que eran considerados como COVID posaguda ou como se ven a chamar agora mesmo, ou a COVID de largo prazo, que acontece pois dende as dúas semanas de sair do hospital ou incluso sin ir que che hospitalización, pois, desde que detectaron che COVID positivo un mes despois, que pode continuar ata 3 meses ou incluso hai datos de 9 meses, polo de agora, o último traballo saiu con 9 meses que sen con secuelas ou con efectos, é un rango moi amplo, non? 80% da xente presenta un tipo de efecto, poden ser de dor de cabeza ata problemas respiratorios, seguen con tose, migrañas, así falta como asfixia, falta de aire, dores musculares, é dicir, a fatiga crónica é o máis importante. A xente segue cansada, iso notase nos traballos, e ben que precisan, porque parece que faltalles folgos e que seguen con eses problemas. E ben, a mí o que me chamou a atención foron dos cousas principais, non? Primeiro, que é normal, non? Despois de un período de hospitalización que teñas estes efectos semanas despois e poñer meses despois, isto pode ser normal. Pero que pase tamén a xente que pasou a COVID leve e que esteña peor meses despois, pois iso é o que non sabemos de momento moi ben explicar por qué. É porque pode ser moitos motivos ou porque quedaron restos de virus e segue causando inflamación sistémica e segue che afectando, afectache máis cando transcurriron semanas ou meses ou moitos efectos, moitas causas pode ter, pero é o que realmente é unha incógnita para nós e non sabemos moi ben darlle unha explicación. E outro, sin dúbida, para min, os problemas neurolóxicos. Eso é, bueno, impactante. Porque, por exemplo, uh-huh. que a néboa cerebral ou problemas de, bueno, dor de cabeza ou confusión, estar que non te podes enfocar en nada ou estar confundido, que non che perda de memoria, transitoria ou non. Transitoria pode ser unhas semanas, pero se tes perda de memoria durante 4 meses e segues así, é un pouco preocupante porque é moi difícil atopar tratamentos para danos neuronais, danos de inflamatorios. Ben, segue-se nisso. Hai varias pistas e tratamentos que se están aprobando, pero non, a única esperanza que temos é que sexan transitorios a maioría. Claro. E unha das cousas que tamén destacabades no artigo é que así como as formas graves da infección e moitas veces pois os ingresos en UCI e tamén os falecementos pois que afectaban en maior medida a homes, que eran os que falecían en maior proporción pola COVID, que estas secuelas a longo prazo que as atopabades en mulleres en maior proporción. Que crees que pode estar disto, detrás disto, que como abordades esta situación que vos atopastes? Ben, non é sorpresa. Para mí, en particular, bueno, nos últimos anos xa hai máis estudos, afortunadamente, que diferencian
tratamentos que se inflamatorios para cualquier tipo de enfermedad inflamatoria, incluidos bueno, las enfermedades cerebrovasculares o tipo de enfermedades neurológicas también, ¿no? que acontecen diferente, ¿no? En hombres y mujeres. Esto es porque el sistema inmune es distinto, ¿no? Es distinto en hombres y mujeres, esto ya se sabe. Partiendo de esa hipótesis, pues empezase a indagar un poquito más. Por ejemplo, lo curioso es que la enfermedad afecta más a los hombres en la fase aguda, a nivel crónico, a nivel de largo plazo, afecta más a las mujeres. Porque afecta a los hombres al principio más, puede ser debido, por ejemplo, el virus entra por estos receptores de C2, que son los receptores que se atopan na superficie das células, ¿no? Que é a vía de anclaxe do virus principal, ¿no? Estes receptores viuse que poden baixar a súa expresión con niveis de estróxeno, é dicir, que poden baixar en mulleres. Por lo tanto, as mulleres estarían na fase aguda un pouco máis protegidas, e de feito son os datos que hai. E hai outro correceptor que ten outro nome extraño, que é o TMPRR2, que lle axuda ao IC2, este, curiosamente, está regula-se polos andróxenos nos homens, entón está altamente expresado nos homens. Entón, o ter un que está baixo nas mulleres, protexe, e outro que está alto nos homens, pois é a resposta que había de porque os homens afectalles máis na fase aguda e as mulleres menos. Que pasa a longo prazo? Curiosamente, os últimos datos que hai poucos datos, porque son, claro, a longo prazo, nunha enfermedade que leva un ano, non se pode falar moito, non? Pero polo que hai, afecta como 70% máis a mulleres, ou incluso datos de 80% máis efectos a longo prazo a mulleres que aos homens. Curiosamente, revertiuse. E isto pode se debeter, bueno, a moitos factores, non? Por exemplo, hai enfermedades a nivel neurológico ou ansiedade ou outro tipo de enfermedades que poden afectar máis as mulleres, pode que o reporten tamén máis, pode que manifesten máis ou que acuda máis ao médico con este tipo de secuelas tamén, por iso se recolle. Pero principalmente pensas que é polo mesmo efecto inmunolóxico, non? O efecto inmunolóxico é bifásico nas mulleres e a curto período afecta menos, estamos máis protegidas e a largo período afecta máis. Isto vémolo, eu vexo no laboratorio cos animais de experimentación que temos, ¿no? A inflamación crónica nos ratos fémias que temos sempre protexe máis ao principio e é peor cando é máis crónico ao transcurso da enfermidade, por exemplo, un trauma cerebral. Con outras enfermedades inflamatorias acontece o mesmo. Uh-huh. Por lo tanto, son as hipótesis que se barallan, pero non hai que fan falta máis datos para decirlo ben. O factor do sistema inmunolóxico é algo clave, non? Como se está falando nesta infección, que, bueno, unha entrevista que tiñamos a semana pasada con un inmunólogo tamén do Hospital de Santiago, que comentaba que o virus, o SARS-CoV-2, non era tanto o dano que causaba o propio virus, sino o caos, o incendio que provocaba no sistema inmunolóxico, non? Isto tamén é, ás veces, complexo de explicar igual para a xente, que realmente o non estar preparado para un virus novo, porque nunca se estuvo en contacto, a reacción realmente vai por aí, non? É un dano, claro. Unha reacción moi, moi peculiar, non? No organismo, claro. Que pode levar a unha persoa a UCI. Non, sí, fundamentalmente é unha enfermedade inflamatoria, máis que respiratoria. É multisistémica, afecta a todos os órganos, por iso temos efectos a longo prazo en todo o corpo. E isto tamén en relación coas diferencias de homens e mulleres, por exemplo, as citoquinas, esta tormenta de citoquinas que se leva falado tanto estes meses, é máis predominante nos homens, está máis expresada nos homens, e, polo tanto, ten máis efecto ao principio nesta cascada inflamatoria. Non? E nas mulleres, por exemplo, as células T están máis expresa, hai máis produción de células en resposta a esta inflamación. E é multisistémica, incluso, bueno, eu diría, non, as enfermedades neurolóxicas, o efecto que ten o virus no cerebro ou no sistema nervioso é pola entrada directa do virus no cerebro por distintas vías, pero tamén polo sistema inmunolóxico, pola sangue,
porque temos moita inflamación, hai moitas citoquinas, moitas quimoquinas, e destas proteínas inflamatorias que chegan por a través da sangre a todos os órganos e causan inflamación local en distintos órganos. Afectache dende o fígado hasta os intestinos, é o peor. Para min, o peor é o cerebro. Cando tes inflamación no cerebro, non é nada bon, porque non hai tratamentos efectivos, non é? Levamos décadas estudiando eso, non é nada bon que aconteza. O mellor que pode pasar é que se disolva e que desaparezca o antes posible, que os mecanismos de reciclaxe que tamén ten a sangre, hai autofagia, un tipo de mecanismos que limpianche a inflamación. E se te sorte, eso pasa, ben, pero ben, os tratamentos son limitados nese sentido, non? E agora, Sonia, queríache preguntar tamén polo presente, non? Despois de todo estudado e traballado durante este ano, en que punto crees que nos atopamos agora e que vai deparar o curto e o medio prazo? Como crees que se vai desenvolver isto coa campaña de vacinación en marcha, pero tamén con esa incerteza sobre as novas variantes do virus, co levantamento pois de algunhas restriccións que tamén pois poden provocar que haxa algún repunte da transmisión? En que situación crees que está a pandemia agora mesmo? Ben, a nivel científico, bastante optimista, fíxose moitísimo, imaginable. Bueno, imaginábase, dado o financiamento que houve inicialmente, non fai un ano, en todas as investigacións da COVID, tremendo. Daí tiña que sair algo, sí ou sí. E saíron as vacinas, e tratamento sábese moitísimo, morre menos xente hospitalizada porque hai mellores maneiras para tratarlos e tratar estes pacientes. Hai moita positividade, hai moito, moito optimismo nese sentido a nivel científico, pois é un gran orgullo todo o que se fixo, o que se segue a facer, e ben, e as vacinas. As vacinas é o clave, o punto, non, agora. E no momento que se está agora é no balance, non? E temos dúas curvas, unha que sobe moi, moi, moi rápido, que son os contagios, é favorecido polas variantes, a brasileña, a sudafricana, a de Inglaterra, ora unha nova que saiu fai dous días en Nova York, que parece que é tremenda, de California, e as variantes bombardean por todas partes e suben a curva porque aumenta a transmisibilidade, non? E aumenta a carga viral tamén, e pode isto leva máis xente hospitalizada, e máis xente hospitalizada nova, porque claro, as vacinas están tamén subindo a curva, pero moi, moi ralentín, é moi, moi, moi baixo, non? Porque a vacinación vai ben, pero tiña que ir máis rápido. E tiña que gañarlle aos contagios, e non está pasando eso, ese é o problema. Polo tanto, como se está protexendo a xente vacinada, a xente maior, pois hai menos casos de xente maior grave nos hospitais, pode estar aparecendo máis casos de xente nova. Ese é o problema, xente nova sin ningún tipo de comorbilidades, pero que se contagiou porque alguén hai outros factores, non, que descoñecemos, xenéticos, de outros tipos de factores que fan que enfermen gravemente. Entonces ese é o punto de gañarlle as vacinas, e a vacinación tiñalle que gañar moito a transmisibilidade. E non está a acontecer. Entón, pode que esta chaira que temos agora, que te comentaba ao principio, que se estabilice, pode que vaya baixando, que parece que non. Se as medidas se abre un pouquinho as medidas, volve a subir rapidamente, non? Polas variantes e todo. É un momento perigoso, porque estamos moi, moi pretiño de proteger os máis vulnerables, pero hai moito perigo dun repunte polas variantes, é porque se afloxan as restriccións. Entón, o que facer é vacunar a canta máis xente se poida e o antes posible. A rapidez e o número das vacinas é a clave para non evitar outro pico, outro gromo no mes de maio ou a final de abril. E comentábamos outro día xa tamén, Sonia, co profesor Juan Gestal, unha reflexión que eu facía sobre, precisamente sobre toda
esta carreira polas vacinas. E tamén se quería preguntar a ti, desde a perspectiva pois que estás máis preto de todo este traballo pois que se desenvolve nos Estados Unidos, pois onde saíron adiante vacinas como a de Moderna ou a de Pfizer, non? Que xa están pois administrándose en moitas partes do mundo. Por que países como Estados Unidos, pero tamén pois como é o caso de Alemania con BioNTech ou outros países puideron obter estos froitos tan rápido e nos aquí en Galicia, en España, como comentaba outro día o profesor Gestal, pois os proxectos están liderados pois por investigadores con salarios moito máis precarios, incluso pois tamén con xente que aparcou de alguna maneira a súa xubilación para poñerse á fronte destas investigacións. Como chegamos hasta aquí? Como estamos nesta fenda tan grande respecto pois ás grandes potencias científicas do mundo? Eu penso que aí na túa pregunta creo que metes dúas preguntas moi, moi distintas, non? Sí. Unha é o tema da pandemia, pensando o sistema de vacinación e o sistema de inmunidade da rabaño e de protección a nivel global. Este é un esforzo global. Entón, polo tanto, dá igual a vacina que se está poñendo de Galicia, ben se seña de Moderna, de Pfizer ou que sexa, pero foi, bueno, pues, non sei, non foi feita en Galicia, non foi feita en Made in Porriño, pero estáse administrando, a xente estáse protexendo e estáse chegando á inmunidade que no camiño, non, que hai que acelerar un pouco máis. Entón, iso é un esforzo global e colectivo. Isto xa foi estipulado xa pola ONS, pola CDC, e por os institucións competentes ao principio da pandemia, non? Que hai que facer un esforzo xeral para que a inmunidade sexa global e todo o mundo. Non? Entón, claro, aí dá igual de que país sexa e hai que procurar que isto sexa así, sexa unha realidade para que todo o planeta inteiro, e Marte tamén, esteña inmunizado pois non sei, nun período de 2 anos, poño, non sei moi ben os números agora mesmo. E isto é un esforzo global, polo tanto, pois ben, é a economía agora o que conta, que hai que, ben, por Europa, que mercou as vacinas de Moderna de Johnson & Johnson e de AstraZeneca, xa estaba mercando en xullo, non? En Europa, Estados Unidos e Inglaterra están comprando as vacinas no mes de agosto, moitísimo, meses antes de estar aprobadas, non? Isto non é de agora, xa se leva planeando fai tempo, non? E hai un porcentaxe, por exemplo, das vacinas de AstraZeneca que ten que ser que ten que reservarse para países do terceiro mundo, non? É como isto outras. Por lo tanto, hai xestores que están a traballar nisto, independentemente dos científicos, e hai que confiar que o fagan ben. E por outra banda, bueno, pois sí, pois a pandemia non nos ven descubrir nada, non? De que país é, que país sí, é que país non invirte en I+D, bueno, non sei. Indudablemente, é unha pena. É unha pena tamén que depois de que exista unha pandemia pasen todas estas cousas e sexa tan claro a importancia da ciencia, non, na sociedade, pois que non se dé un empuxe forte, é dicir, que non se pare todo e digan, bueno, vamos a ver, é dicir, xa estes grupos potentes ou mesmo, non sei, xa falando dos grupos de xenómica que hai importantes tamén, mesmo en Galicia, non, tes o grupo, por exemplo, de grupos na Universidade de Vigo, na Universidade de Santiago, que podían secuenciar e podíase saber un poquinho máis da transmisibilidade e de que medidas tomar ou non, dependendo das cepas, das variantes que haxa, non? Esas cousas requiren diñeiro, pero non tampouco millóns e millóns, non? Por lo tanto, esas cousas que hai agora e que hai, deberíanse de financiar máis, ao meu entender, non? E creo que non lles chegan as axudas que hai. E por parte dos gobernos deberíase facer un investimento maior neso. E xa non digamos a nivel de vacinas ou de outro tema, pero ben, ao mellor se chegou, non chegaba un ano de pandemia para facer rexurdir todo este financiamento, non? Aí había que empezar moito antes, non? E fortalecer os laboratorios moito, anos antes, non? Pero se unha pandemia ten que pasar para que sirva de exemplo, pois oxalá, pero ben... Non sei que dicirche, sí. Non percibes que vai haber un antes e un despois tampouco tan claro, non? Entre non, que non, a verdade é que non.
No, porque, bueno, sendo moi, moi pesimista, non creo que sexa algo a curto prazo, que non vexo un ímpetu polas institucións ou polos políticos ou polos ministerios ou polas consellerías de decir vamos a aumentar aí máis de neste valor e vamos a empezar xa desde agora. Porque se empezaran dende agora xa iban facelo uns meses atrás, non? Pero, bueno, oxalá me equivoque. Eu traballo aquí polo bom ou polo mal, pero oxalá me equivoque, oxalá cambien, non, de perspectiva e apoien a investigación un poquinho máis. Bueno, que tomen nota tamén que nos están escoitando para demandar yo tamén os gobernantes. Bueno, Sonia, se che parece, xa pasamos das 8 da tarde, entonces imos dar paso a algunhas das preguntas que chegaron tanto por correo como a través pois, das redes sociais. Comezamos por unha que formula Lourdes, que di, hola Sonia, quería preguntarche porque eu pasei o COVID en outubro, se podo volver a contaxiarme. Os nenos pequenos, pregunta se os nenos pequenos son transmisores porque hai xente que di que non transmiten o virus. Moitas gracias. Sí, dúas preguntas moi interesantes. Mira, a primeira das vacinas, ben escoitaxe, non? Creo que vos tamén o publicaste, non? Que se pasaches a COVID, recomendanche, por exemplo, en algunhas vacinas ter só unha dose. Unha dose sería importante para digamos, formar toda a inmunidade precisa que necesitas para protexerte no caso de que te contaxes despois. A inmunidade, se pasaxes a enfermedade, ten uns valores que baixan o de producción de anticorpos, non? Por lo tanto, non é permanente, non dura tanto como se a inmunidade xerada polas vacinas, que é máis potente. Esa primeira cousa. Pero hai unha cousa moi curiosa, que estou lendo uns traballos que acaba de sacar un laboratorio da Universidade de Yale, que le han feito moito traballo de inmunoloxía e todo isto. Resulta que a xente que está sendo vacinada e xa pasou a COVID, as vacinas, isto é algo que conecta todo, non? As vacinas estánlle facendo recuperarse nos 70% dos casos da COVID de largo percorrido. É dicir, a xente que lle queda secuelas despois de pasar a COVID, despois se vacina, o 70% deles recuperanse mellor e antes. É algo moi curioso, e isto outra vez, non? É outra vez a volta co tema da inmunidade. As vacinas xeneranche anticorpos e células T, e o que fai é limpar estes restos de ORN viral que che quedaron e que che están producindo esa inflamación de largo percorrido, e polo tanto favorece. Polo tanto, en resumidas contas, se tes a COVID, se te vacinas, ben. Sei que hai poucas vacinas e hai limitacións, pero, bueno, polo tanto, a xente que xa se pasou a COVID está certamente algo protexida, pero sempre sería ben que se volveran a vacinar. Se poden volver a infectar, sí. Xa se viu que, por exemplo, ca variante sudafricana, que afortunadamente é moi escasa agora mesmo, segundo os poucos datos de secuenciación que hai en Galicia. Aquí, por exemplo, mira, en Houston, no meu hospital secuenciáronse 20.000, máis de 20.000 xenomas persoas. É dicir, a semana estáse secuenciando 2.000 xenomas do virus, cada semana. É dicir, cada caso positivo da COVID secuenciase. Isto dános unha idea das variantes que pode haber, da transmisibilidade e de como pode afectar aos estados clínicos, non? Que significa se unha variante che pode enfermar máis ou menos. Eso sería moi importante que se fixera tamén en Galicia. Non sei os datos de secuenciación, pero non sei, son máis baixos en todo caso, sí, non? Pois sería interesante para saber, non? Asociar os estados clínicos con isto. Sí, hai algúns estudos que din, por exemplo, a variante sudafricana, que o xente que de casos de reinfección cando xa pasaron a COVID e despois, bueno, os casos de reinfección son escasos tamén, pero porque estamos a un período moi corto da pandemia. Un ano, non sei, en 3 anos aparecerá máis, desafortunadamente. Pero sí, podeste contaxar outra vez. Sobre os nenos, sobre os nenos, non sei, se me das media hora.
Sí, os cativos, claro que contaxen, non? Claro que contaxen, a partir dos 11 anos xa se viu que contaxen o mesmo que os adultos, xa se atopou cargas virais nos cativos de 6 anos ou de 5 anos, o traballo xa que os primeiros que saíron xa fai meses, non? No mes de xuño, que tiña unha carga viral incluso superior a xente adulta hospitalizada, é dicir, que pasa que teñen unha resposta innata aos máis cativiños, que o que lles fai é que se protexan máis, bueno, reaccionan mellor, entonces están eles máis protexidos, pero, ollo, estánse dando casos, moitos de casos de largo, de efectos a largo prazo nos cativos, e hai que telo tamén en consideración, non? Porque pode que se pasen a COVID con síntomas leves ou sen síntomas a maioría, e a largo prazo pues, poden presentar síntomas, non? Sobre todo neurológicos, non? De falta de atención e todo isto. Por outra banda, sí, claro, a sociedade de pediatría española, americana, todas, teñen un moi claro, non? Que os cativos son transmisores silentes da enfermidade, porque non sabes se están enfermos, non sabes se están contagiados, por si non se fan as probas, pero transmiten, e o mesmo que transmiten no fogar, aunque transmitan un poquinho menos, non significa que non transmitan, non? A parte, como sempre estás aí achuchando e agarrando, pues, é máis doado que haxa transmisión no fogar por parte dos cativos aos adultos tamén, non? Isto que non transmiten é un mito, e hai miles de estudos xa que demostran. Polo tanto, son transmisores da enfermidade e hai que vacinar aos cativos tamén, non? Estánse desenrolando, agora mesmo estánse testando as vacinas, e espérase que para o outono se poden vacinar aquí nos Estados Unidos polo menos os cativos de 12 anos a 17 e despois os máis pequeniños pois para o inverno final de ano de 0 a 6 anos ou así, e despois ou primavera do ano que ven, non? Por iso, para chegar á inmunidade colectiva hai que vacinar os cativos tamén, e segundo porque poden ter secuelas, non? Poden ter efectos a largo prazo aínda que pasaran enfermidade leven. Incluso, bueno, hai cativos que teñen desenrolan enfermedade multisistémica, esta inflamatoria orgánica, bueno, todos os órganos multiorgánica moi mal. Xa moitos ou bastantes falecementos, non, de cativos pola COVID, non son. Aunque só xa é un caso de un neno ou unha nena que morreu pola COVID, é dabondo para prestarlle atención, non? Bueno, pasamos á seguinte pregunta, Sonia, aquí ainda temos varias aí na cola. Outra pregunta de Elena María, pregunta se é posible, quería consultar a Sonia Villa, se as investigacións que se están abrindo camiño con respecto ao COVID posagudo e os cambios na microbiota intestinal poden ter algunha repercusión ou supoñer avances nos tratamentos en enfermidades como a fatiga crónica coa que se está atopando similitudes. Sí, non, ese... Encanta me pregunta, espero que salga unha publicación do meu laboratorio con esta resposta. Pensamos que sí, non? Porque xa os nosos datos o que nos demostran é que a nivel agudo que hai cambios, flutuacións nos lactobacilos, nos bifidoactivos, xa o temolo publicado neste congreso en maio, no resumo, e vamos publicarlo dentro de pouco, e tamén outros investigadores que están estudando a microbiota. Hai un grupo tamén no CSIC en Madrid que está estudiando a microbiota na COVID, e cantos máis haxa, mellor, máis antes chegaremos a unha resposta. Polo tanto, iso é moi importante. Como é tan importante a microbiota a largo prazo, é fundamental, non? É regular esta microbiota e manter o sistema imunolóxico controlado meses despois da recuperación da COVID, para que nos axude a recuperarnos o antes posible. E no caso este en particular, no meu laboratorio, como estudiamos a conexión do cerebro e a microbiota intestinal e as disfuncións neurolóxicas de ansiedade, de depresión e todo este efecto do cansanzo pós-pandemia, é todo isto que pode ser, ou ben porque estás cansado de escoitar da pandemia, ou ben porque a COVID realmente deixou-te esta fatiga crónica. E a microbiota xa un papel fundamental. Cambiando algunhas bacterias e reconstituindo a flora bacteriana, podes aumentar as defensas, non? A resposta imune, e mellorar considerablemente, non? Meses despois. Xa unha hipótese que espero demostrar
nos enseñamos uno dos laboratorios que demostren. Oxalá. Bueno, porque como comentamos, seguramente o esforzo e os cartos que se investiron na investigación da COVID van a ter efectos colaterais en sentido positivo. Quero decir, vai haber avances en noutras doenzas, pois que seguramente vayan máis rápido grazas a este esforzo. Sí, sí, e douche un exemplo, por exemplo, non? No Instituto de Investigación de Traballo hai un grupo que leva dende abril traballando nunha vacina, non? En a vacina da COVID do ARN, similar a de Pfizer e Moderna, que teñen outra marca. Neste departamento tiña colaboradores antes, entón eles o que están facendo é sintetizar os lípidos, crean unhas nanopartículas, que é un envoltorio deste ARN, non? E o que fan é isto, encapsular este ARN para que exprese estas proteínas de espiga, é como se fan as vacinas do ARN. Pero ben, no transcurso destes meses foron perfeccionando a técnica de como envolver este ARN. E nos aproveitámonos deste sistema, non? Entón, empezamos a colaborar con eles, e o que facemos, eles teñen estes liposomas e leucosomas, o que fan, coñen os leucocitos, quitanlle esas membranas e fan unha cousa de bioenxeñería moi impresionante, e despois metenlles dentro tratamentos, non? A vacina. Entón, o que fixemos nos foi pasádenos un pouquiño destas envolturas e nos metemos un tratamento para os ictus, non? Ou para os danos cranoencefálicos. E o que fixemos, está agora o traballo a punto de publicarse, encontramos que hai unha reducción na lesión cerebral, non? Encontramos menos lesións cerebrais, fixemos un traballo nos ratos que foron administrados con estas lipoproteínas que eles usaron para fazer as vacinas. É un pouco un exemplo, non, do que se está a facer. Hai tanto avance, fixose tanto avance nos tratamentos, por exemplo, da dermatosona, vamos usar isto tamén para tratamentos antiinflamatorios en danos cerebrais, vamos encapsular isto nas nanopartículas, todos estes avances polo campo, polos tratamentos da COVID, pola formación das vacinas, todo isto, pois, aproveitámoslo outras, ou ben para a COVID, pero para outros tratamentos tamén, non? O exemplo que che dou é un deles, non? Creo, estou segurísima, non? Tamén a nanomedicina no cancro é moi importante, non? Están avanzando moito en outro tipo de vacinas, pero tamén en tratamentos contra o cancro, pola nanomedicina, grazas aos avances que se fixou durante este ano na investigación da COVID, non? É espectacular, non? Funciona así, a ciencia funciona así, todos nos apoiamos. Bueno, neste punto sí que podemos ser un pouco máis optimistas, e seguro que, bueno, sacaremos aprendizaxes positivos tamén de todo este problema. Bueno, Sonia, seguimos coas preguntas. Lembramosvos que, bueno, estamos xa nas 8:20, quedannos un minutinho xa ainda deste encontro con Sonia, ainda colle algunha pregunta máis que queirades enviar, pero imos coa seguinte. Di Rafa Lampón, boas tardes e bons días para Sonia. Como científica inmersa neste virus, a pesar de que este coronavirus foi moi selectivo por idades, que pensas respecto da vacinación no sentido de que haberá que vacinarse con frecuencia, tipo virus da gripe, ou acadaremos en algún momento a inmunidade permanente? Ben, primeiro non se sabe, pero segundo hai hipóteses que apuntan a unhas cousas ou outras, non? E pensase que realmente tal é como impactou este o SARS-2, pois vai ser un virus endémico que se vai a quedar, entón vamos ter que ter vacinas e vacinarnos de cada certo tempo. Aquí o doutor Fauci, que é o noso xefe no NIH, pois sí, ele estima que poderemos ter que, dependendo, non? Dependendo moito de como se pare agora a transmisión e como se reduzca nos próximos meses a aparición das variantes, pois eso vai depender moito cando nos temos que volver a vacinar. Se non é para tanto, ao mellor cada 2 ou 3 anos, pero se as variantes empezan a proliferar como están a facendo e isto non se para, pois xa, por exemplo, a vacina de Moderna xa está probando ensaios clínicos contra as variantes de Inglaterra, de Sudáfrica, xa ten participantes nestes ensaios, non? Para actualizala. Estas vacinas estánse actualizando xa agora, xa fai semanas. A de Johnson & Johnson, que se aprobou outro día, tamén xa empezaron, non? Entón, as novas vacinas van conter máis protección contra as variantes.
que, aunque non a teñan, pues, protéxete igual, porque estás xerando células T, todo, sempre tens certo grado de protección, non? Que seña coa, digamos, vacina vella ou vacina non. Pero, que significa isto? Que as variantes pode que sexa o factor que nos faga que nos teñamos que vacinar máis máis frecuentemente contra a COVID, que pode ser o que se estiman o mellor cada ano, en lugar dos 2-3 anos. Ou, pero máis xente, máis científicos apuntan que sí, que vai ser un virus que sexa endémico e que se quede, sí, desafortunadamente. Outra pregunta tamén, as dúas que temos aínda en cola van tamén relacionada coas vacinas, Sonia, que a xente está lle preocupando. José Manuel Zapata pregunta cales son as expectativas a medio prazo unha vez que estea inmunizada a maior parte da poboación europea coas vacinas de primeira xeración. Se podemos esperar a chegar á antiga normalidade ao relacionarnos? Sí, claro, esperemos volver a algunha vez. Estímase que se o 60-70% da xente está imune, é dicir, ou ben porque pasaron a COVID ou pola, máis que nada pola vacina, porque os que pasaron a COVID recoméndase tamén que se vacinen, pois xa se chegaría a un estado de inmunidade, chamada inmunidade de rebaño. Non? Pero que pasa? Pode que se chegue antes, chegue antes esta, digamos, normalidade, porque o virus vai se minimizar. E en que non cheguemos a este 60-70% de inmunidade colectiva, os casos de contagios van ser reducidos, vai se escoitar, non? O mesmo que escoitábamos fai un ano xusto, o mes de marzo, ui, hai un caso de contagio en tal sitio, bom, pois o mesmo pasará cando teñamos un porcentaxe un pouco, ou se o 40%, ou como está a acontecer en Israel, non? Israel é un país de... para mirar o que están facendo, non? Aumentaron as vacinacións tremendo e, bueno, fixeron moitas medidas de contención da COVID impresionantes e estánse vendo realmente unha inmunidade colectiva na poboación moitísimo antes de chegarse a vacinación total. Polo tanto, pénsase que sí, que vai ser moito antes de que se vacune todo o mundo porque o virus vai se minimizar e vai haber menos casos, aínda que queden algúns. Isto non quita que, claro, a xente que non este vacinada ese contaxe, bueno, pode acabar no hospital. En mortalidade, o mesmo. Tamén relacionado con unha vacina, pois, sobre a que é curiosa a historia, non? De AstraZeneca e da Universidade de Oxford, porque ao principio que se vendía como unha vacina, pois, que se podría transportar aos países, pois, en desenvolvemento, porque se conservaba máis fácil, era máis barata... pero que, bueno, pois as circunstancias levaron a estar pois no ollo da controversia co paso dos meses, non? E a pregunta esta é en relación coa vacina de AstraZeneca, que de feito, pois, como saberás, aquí en Galicia, en España, estás administrando a persoas menores de 55 anos, outros grupos establecidos como prioritarios, e Ángel Pico, pregunta, hola Sonia, que opinión tes da vacina de AstraZeneca que me cadrou ter amigos que xa se vacunaron e a todos lles deu bastante reacción con febre, cansancio e vómitos. Eu que son hipertenso, pois non teño nada claro isto. Un saúdo. Ben, todas as vacinas probaronse en xente con comorbilidades, é dicir, non hai ningún tipo de risco a xente que ten hipertensión ou tipo de enfermidades ou para... porque xa se probaron a xente, xa se testaron ou participantes nos ensaios clínicos das vacinas. Que significa? Que son seguras. Iso é o que primeiro hai que ter en conta. En canto, sí, en canto a polémica, está agora acontecendo mesmo aquí en Estados Unidos. Non? Aquí temos as de ARN, estas super vacinas de que envolven as nanopartículas, e estas están novedosas con alta efectividade, a de Pfizer e a de Moderna, que ven que todo o mundo, foi a que me puxeron a min, a de Pfizer, non? E que todo o mundo está contento con elas, pero fai 2 ou 3 días, non? Chegaron as de Johnson & Johnson, que é unha única dose, en teoría a efectividade é o 69%, e xente chega, pero a mí non me des esta, non quero esta, quero das boas. Claro, é polémica, porque claro, porque a ti ese amigo, eu non sei, o que se podría decir é que todas foron aprobadas e todas son boas en canto a que evitanche nun porcentaxe altísimo de ter que ir ao hospital. É o máis importante, no 100% de todas elas evitanche a morte, é dicir, non vas a morrer da COVID se te vacinas
nun porcentaxe altísimo, altísimo. Por lo tanto, xa é unha garantía para vacinarse, non? Segundo caso, hai que mirar os números con moito ollo, depende moito da xente que participou nos ensaios clínicos. A de AstraZeneca tiña 30.000 persoas, a de Pfizer 44.000, a de Moderna 40.000, a de Johnson & Johnson, que tanto critica aquí nos Estados Unidos a xente, tipo, con 70.000, 80, unha barbaridade de participantes. Por lo tanto, se tes máis participantes, hai máis risco de que algúns deles non responden ben á enfermidade porque teñen máis problemas, máis vulnerabilidades e, polo tanto, aí che dá a efectividade que sexa un poquinho máis baixa. E hai que mirar todo. A mí non me preocupa para nada. Pode que a xente lle preocupe. Ui, a de Pfizer ten un 95% e a de AstraZeneca un 86%. Esos son números moi... non son nada preocupantes, a xente non tiña que prestarlle moita atención porque estes datos van cambiar a medida que máis xente se vai ter vacinada, non? E que se saigan máis resultados. O máis importante é que todas son seguras, todas as aprobadas son seguras, que te evitan de hospitalización e da morte nun porcentaxe, bueno, o 100% ou altísimo. O das secuelas, si é verdade que algunhas presentan máis pode. Digo, aquí, por exemplo, os casos da de Pfizer, xente tivo os mesmos efectos secundarios que se está escoitando agora cos de AstraZeneca, ou xente que apareceron dor de cabezas, unha mini gripe durante 2 ou 3 días, o mesmo, non? Pareceme que isto xa se estaba establecido e xa se avisaron ao principio, non? Que estes efectos secundarios poden durar 2 ou 3 días, non? E o mellor caso é que dure un poquinho máis extraordinarios, non? Pero ben, é un motivo de alegría, non? Se estás un pouco agripado 2 días, pero se te libras de non morrer da COVID, que elixe, non? Ou das secuelas a longo prazo, non? Sí. Elixe, a ver que queres, non? Hai que aguantar un pouco máis. Unha pregunta, falabas de agriparse, Sonia, e xusto entrou unha pregunta que vai a ser a última, porque xa nos estamos indo case a hora e antes de pechar. Como é posible, non sei se se pasou o mesmo tamén en Estados Unidos, pero preguntan aquí, como é posible que en España solamente se teñan registrado este ano alrededor de unha decena de casos de gripe? Ah, sí, bueno, porque se minimizou moito o virus, non? Polas medidas de protección da COVID, curiosamente, non? E aquí tamén, nos Estados Unidos, desapareceu a gripe. É dicir, a máscara, as medidas de restricción funcionan e funcionan para todas as enfermedades respiratorias virais. Ou e bacterianas, todas as enfermedades respiratorias, indudablemente, pois esa é outra cousa tamén que aprendemos da pandemia, non? Se nos protexemos despois de sair desta, cando saíamos desta, non? Pois se nos protexemos con máscaras, pensamos que estamos agripados ou temos un tipo de enfermidade respiratoria, viral ou do que sexa, pois se vamos ao traballo cunha máscara, pois non contagiamos ao resto da xente. É algún outra lección que aprendemos, non? Outros países xa o levan facendo moitas décadas, non? Pero aquí non, ou nos outros países occidentais. Por lo tanto, é outra lección máis aprendida. Sí, aquí tamén viuse casos moi baixos, ben porque a xente polas restriccións ou polas medidas que se tomaron, sin dúbida. Bueno, Sonia, xa para pechar, eu como lle pedín outro día o profesor Gestal, pois tamén che quero pedir a ti que mensaxes lle lanzarías a toda a sociedade, as persoas pois que nos están vendo de cara a como debemos afrontar pois esta parte de pandemia que nos queda por diante e que, bueno, que xa lá pois pronto as vacinas e as medidas pois vayan contendo a pouco. Ti, se alguén che pregunta eso, que deberíamos facer, como deberíamos afrontar esta situación que nos queda por diante, que lles dirías? O meu sempre foi moi precavida para todo, a verdade, a mí era un problema ou non, pero e os riscos os mínimos, ou cando os tomas, pois asegúrate de que ven sempre tes opción B, C, D ou F. Eu diría que as vacinas poden ter un efecto que a xente lle dá moita confianza, non? Eso pode ser negativo. Hai os prexuicios, non, cognitivos de que prospera, non, a nosa ignorancia de pensar que estamos, ora xa está todo resolto e que ora xa a xente... Como vemos que se vacinou todo o mundo, pois veña, vamos quitar a máscara e vamos, aunque eu non este vacinada, que máis dá, xa todo o mundo xa se vacinou, pero non é por aí, non é? Esta falta, esta
esta inseguridad, este tomar riscos sin esta fatiga pandémica, porque é unha fatiga, estamos xa máis que cansos de escoitar da COVID, non? E unha vez xa vacinado, imagino que a xente xa vacinada non quere nin escoitar nada, ora vacinado, xa cos bares abertos, veña xa, que é o que falta, non? Veña. Pois ese é o que a miña, o meu consello, non? Que hai que seguir alerta, desafortunadamente, un poquinho máis, non? Hasta que esa meseta baixe de todo, é que máis xente, que cheguen vacinas a todo o mundo, porque o porcentaxe da poboación vacinada é moi, moi pequeniño, deberemos de estar xa, en Galicia, bueno, deberse de estar uns niveis moito máis altos, non? É, polo tanto, que a xente que non se despiste, é que non baixe a garda, é que o concepto é isto, non? Da compensación do risco, pois que hai que mantelo e hai que ter, aínda que ter moito, moito cuidado, non? É estar, seguir un poquinho máis alerta. Estáse por moi bon camiño, pero ben, hai que seguir un poquinho máis. Este é un maratón, non? Falta pouco, pero hai que chegar. Bueno, vamos a coller aire e pegar o último sprint. Bueno, Sonia, Odito, moitísimas gracias. Xusto cumprimos agora esta hora de directo. Imos despedirnos xa. Moitísimas gracias de verdade por concedernos esta entrevista, por dedicar esta hora do teu tempo a Geciencia, tamén pois os espectadores. Nada máis. Tamén moita sorte. Desechamos-te na túa investigación en Houston. Nada, estamos en contacto para seguir contando o traballo que faz. Nada, moitas grazas. A primeira, nada, unha vez que saquemos as publicacións, xa che mando a ligazón directamente, ¿no? Xa o sacas en primeira páxina. Moitas grazas a vos. Outra vez, non, o que dixen ao principio. De verdade, enhorabuena pola calidade e boa información que levades a dar durante todo este ano. É impresionante porque houve moitos titulares falsos e moitos medios que nunca rectificaron os falsos titulares. Eso fixou moito dano. Creo que non é o vosso caso, é que presentastedes todo con moito rigor e moita rapidez. Encántame que forades rápidos como a centella, non? Eso é o que hai que facer, non? A xente ten que estar informada o antes posible. Por lo tanto, enhorabuena e grazas por invitarme. Estou aquí para o que queirades. Moitísimas gracias, Sonia, un placer tamén. Vale, as túas palabras. Nada, despedímonos xa neste encontro con Sonia Villapol. Nos continuaremos tamén esta semana en Geciencia pois con actividade de retransmisión en directo. Este xoves temos tamén un encontro pois moi interesante, o que tamén vos convidamos, con Marisol Soengas, que é outra científica galega de referencia, directora do grupo de melanoma do Centro Nacional de Investigacións Oncolóxicas, é unha das maiores expertas internacionais no estudo deste tipo de cancro. Nada, pois convidamos vos dentro deste ciclo en Ciencia en Feminino, en colaboración coa Deputación de Pontevedra, será o xoves a partir das 7. E tamén pois vos citamos para seguir as informacións que publicaremos nestas semanas para conmemorar o aniversario da pandemia en Geciencia. Nada máis, moitas gracias, Sonia, unha vez máis. Gracias, e despedímonos. Moi boa tarde a todos.